tamén. Un pescador ben coñecido. Sí. Moi boas. Que tal, José? Boa tarde. José Cameselle, e ademais ben coñecido nas redes sociais. Como sería o teu perfil? Pesca Mourimar. Pesca Mourimar. Sí. Bueno, quero que nos adiantes un poquinho do contido que se pode atopar nesas redes. Desde xornadas de pesca nas amanecidas, practicando pesca spinning, o que era varear hai anos, a curiosidades que te podes encontrar polas rocas, paseando pola costa, animais mortos, pulpos nadando, cousiñas que habitualmente non ves en casa, unha maneira de chegalas a casa. Que iso de spinning ou rock fishing? Correr polas rocas, ao final, cunha cana e escapar das olas. O que sería antes varear, con canas, lanzar señuelos e provocar o ataque de depredadores. José, ti canto tempo levas pescando? Pois realmente agora 5 anos, desde a pandemia máis ou menos, que empecé a mirar vídeos, contido, a formarme un poquinho e a meterme eu. Es dos habituais que está polo Cabo Silleiro, non? Sí. É boa zona. Sí, peligrosa, pero boa zona. Hai que saber tamén, non? A verdade é que cando dixeche agora que hai 5 anos pensei que era moitísimo máis. No, pescaba de pequeno, pulpo, como o pai, pero que estas técnicas ahora, desde a pandemia nada máis. Pero bueno, suficiente para chegar a casa cas rodillas ben curtidas. E autoconsumo? Por suposto, sí, hai que fomentar iso, é unha maneira de ser responsable co medio ambiente tamén, e levar un peixe para casa para comer ca familia, cos amigos. E cales son os tipos de peixes que adoitas atopar? Pois por aquí, lubina, sargo, agulla, pintos, de todo un pouco. Do que é o peixe atlántico. Tu baches a sair fora? No, pesco sempre aquí, en zona de Cabo Silleiro, alguna vez Rías Baixas, pero casi sempre aquí, na zona de Cabo Silleiro. En que momento decidiches amosar o que ti fas a fora, é dicir, a través das redes sociais e de YouTube? Cando estaba encerrado en casa, pois miraba o que facían outros, é unha forma tamén de achegalo, e xente que non pode ir por temas de mobilidade ou que están vivindo en zonas onde non hai costa, pois que podan disfrutar un pouco da natureza tamén. E que che adoitan dicir os teus seguidores e seguidoras? De todo, de todo. Hai vos comentarios, hai envidias, hai de todo, como en todos os canales de YouTube, TikToks. Pero seguramente haberá moitos que teñan curiosidade e pregúntanse como é a técnica. Xente que vende fora e quere pescar contigo por aquí pola zona, pasar as vacacións, un poquinho que te podes atopar. Poderías contarnos así algunha anécdota? O ano pasado vi un rapaz de Tarifa que viña ca muller e que quería por aquí por esta zona, acostumbrado ao Mediterráneo, pois enseñamos un poquinho as olas porque había temporal e pasou no ben, a verdad. Bueno, cambia o conto, Cambia bastante. Pero bueno, hai que ter seguridade primeiro e ganas. Un pouco máis. É certo que é así. Despois imos preguntar, digo, porque seguramente nos vai sorprender algunhas das capturas máis grandes que tes feito, demais vai no pensando, Sí, non te escapes, Vale. Vamos falando con José de cal é a captura máis grande que ata o momento levas feito. Esa foi o do ano pasado, un robalo de 6 kilos, que foi o que soltou un poquinho aos medios de comunicación. 6 kilos de robaliza. Sí. Gracias a iso pois hubo un pouco de repercusión a nivel nos foros de pescadores e tal. E que fixeches con ela? Con ela. Autoconsumo, Lucía. Home, pero que ao mellor 6 kilos para el solo. Ten para toda a semana. Ou como invitarías ou algo. No, durou un día, porque ca familia comemos ben. E che dicir, digo, convidarías a alguén para que che botara unha man. Sí, pero éramos 8 e ben, sentou ben a cousa. Mira, estamos vendo algunhas imaxes, algunhas delas xa vimos que estabas, pues ti amosando a todo o mundo cal é o xeito de pescar, as técnicas que empregas, pues de alguma maneira o teu día a día con respecto á pesca. Pero hai unhas imaxes que nos chegaron hoxe, se non me equivoco, polo menos son destes días moi recentes, que non son de aquí, neste punto de Galicia, pero estamos vendo... Na ría de Muros-Senoia, parece ser que apareceron aí uns arroaces saltando, non sei se se pode percibir. Mira, ves? Seguramente na casa estános vendo, e a verdade é que ao mellor non neste punto, desto José controlará máis de pesca, pero sí que moitos puntos de Galicia podense atopar con bastante frecuencia. Sí, a verdade que sí, que por la costa galega hai bastantes situacións que se podan mirar. Aquí é máis raro, as aguas son un poquinho máis frías, pero bueno, sí que ten habido algunha vez. Pero bueno, mellor que non entren, que senón a cana non aguanta. Eu vou aproveitar a dicirlle a xente que pesca que nos envíe tamén algunha foto, non? Que ten aí o teléfono 634 151 351
tamén que nos ensino que pesca, polo verdade. menos que te reten a ver se pescan algo máis grande que iso. Fácil, vamos, iso é facilísimo. Sí, Sí. é dicircho a pola robaliza de 7 kilos. Sí, bueno, xa gustaría, pero bueno, hai compañeiros que sí que as teñen sacado e a verdad que é un gustazo. Pero bueno, xa salerán máis. Bueno, pois nos queríamos che dar as grazas por estar aquí acompañándonos. Lembramos ese perfil de redes sociais para quen queira botarlle unha ollada por curiosidade, ver ese contido que ti creas, que era como... Pesca Mourimar. Aí está. E grazas por estar Moitísimas grazas. Moitas gracias a vosotros.